No corazón de Galiza queren construir unha macrofábrica de celulosa que vertería 30 millóns de litros diarios de auga contaminada ao río Ulla. Un proxecto que poría en perigo a nosa terra, a nosa saúde e a vida de miles de familias que viven da terra e do mar. O pobo galego falou. Milleiros de persoas dixemos non a este proxecto en numerosas manifestacións. E que fai a Xunta? Ningunear o pobo galego, querendo aprobar o proxecto este verán. Un desastre ambiental pagado cos nosos cartos. Manifestámonos por terra e mar, en Palas, en Compostela e agora toca en Pontevedra, onde saben ben a ruína que é ter unha celulósica na cidade. Vémonos o domingo 1 de xullo en Pontevedra para berrar nin Ence na Ría, nin Altri na Ulloa. Non quedes na casa, temos buses dende cada cidade. Apúntate no formulario e ven connosco, non faltes. Dicía a nosa terra, dicía Galiza.